Nesa atmósfera oscura emerse o señor Jácome. Que acontece? Que o señor Jácome, cando emerse daquela, inicialmente era un señor moi simpático. Para os poderes fácticos da cidade era un señor moi simpático. De feito, cando o señor Baltar dille en Espourense, se fai falta, pactamos, cando te financio a televisión, era un señor moi simpático. Era miño man, era un señor moi simpático. Pero que acontece? Que o señor Jácome decatouse de que os poderes fácticos desta cidade dalles igual a cor da chaqueta que teñas. Dalle igual que a cor da chaqueta sexa azul, sexa amarela ou agora que cambia a laranxa. E que acontece? En lugar de poñer o foco da súa televisión neses poderes fácticos, nos especuladores inmobiliarios desta cidade, en quen pon o foco? Ja, na concelleira de urbanismo, que era a que estaba intentando cortar ese xestal. E a xente na rúa comproulle este marco. A xente na rúa pensa que o señor Jácome non ten ningún tipo de interese inmobiliario na cidade de Ourense. Non ten ningún tipo de convivencia cos poderes fácticos. Todo mundo pensa que ti es hipertransparente. Todo mundo pensa que ti non tes ningún tipo de interese na política. Agora, é materialmente imposible poder acceder a túa declaración de bens. É materialmente imposible. Onde está? Ao carón do despacho do señor Cudeiro na Deputación. Onde está a túa declaración de bens? Ao carón do despacho do señor Cudeiro na Deputación. Ben custodiado polo señor Baltar. Ese señor Baltar que te decía en Espourense, se fai falta pactamos. Se fai falta pactamos. Dis que eu non teño probas para demostrarlo. Mira, eu vouche poñer un reto. Queres que me traga as miñas palabras? Eu trágome as miñas palabras si eres quen de facer un especial na túa televisión, é dicir, traer unha moción a este pleno ou pedir un pleno extraordinario, o que sexa, sobre os promotores, abogados e especuladores que máis cuartos sangraron a este concello na última década. Con nomes e apelidos. Queres ser transparente cara fora? Queres ser o Adaliz? Anticorrupción aquí. Quéreselo. Se quere ser de verdade, trae aquí a este pleno o unha iniciativa para poñer luz sobre quen está sangrando a este concello de Ourense na última década, ese poderes fácticos que non están aquí sentados, eses poderes fácticos, e eu apoio, e trago máis miñas palabras. Si eres quen de facelo, si eres quen de sentar esas persoas aquí, eu te apoio.